As novas medidas reguladoras do xeito recoñecen tan só a 37 embarcacións en Rianxo en función do histórico de capturas dos últimos 3 anos. Dende a confraría están decididos a recorrer esta orde que non ten en conta as licenzas que se recoñen nos Permex, que permiten aos seus titulares dedicarse a unha ou outra arte. Ou retifican o que é a orden esta donde poñen que só hai 37 barcos, me parece que só están aptos para pescar no xeito, porque piden os 3 últimos anos de pesca, e nós non vemos lógico eso, porque ti tes unha alternancia de artes e ti podes ir á arte que máis che compense, non teñen por que dicirche que cada ano tes que ir á arte que tes nos Permes, ti vas a que máis che compense. E nós desde aquí vamos, se non rectifican eso, vamos denunciar a orden, eso témolo clarísimo. É o feito de que hai unhas licencias que están no Permes, para iso crearon os Permes, e que cada un vai á arte que máis lle compense. Nós creemos que o que non poden facer é este tipo de discriminación a hora de, se non vas, porque senón as artes do Permes non sirven para nada, lo? Porque hai artes do Permes que hai moita xente que non as utiliza. Que pasa? Que as van sacar todas, lo? Ademais de opoñerse a esta nova orde reguladora que deixaría fora máis o 70% da flota, dende Rianxo reclaman tamén que se abran as cotas de bocareu para as embarcacións xeiteiras. Que o bocareu a nós non nos deixan collelo, cando dentro da ría hai bocareu. O que vamos a exigir tamén, penso que é hora de empezar a exigir desde a arte do xeito que tamén teñan algo de cuota para o bocareu, porque dentro das rías tamén hai algo de bocareu. O que non pode ser é que co tema dos descartes a día de hoxe, que tal como está, que ao pescar un pouco de bucareu que se teña que traer para a terra. Eso non é normal. Cando os vivimos por lotes moi pequenos, eu penso que non perjudicamos ao estor nin do bucareu, nin da sardiña, nin de nada. Cando hai outras artes que si perjudican a ese estor. Non entenden as constantes restriccións das administracións á flota do xeito, unha das máis respetuosas e menos prexudiciais din para o medio mariño, polo seu carácter artesanal. Eu penso que é un capricho que teñen contra o xeito que non ten sentido, que a arte máis selectiva que hai no mar.